En comunicación telefónica a un dos adestradores das categorías base do Club Balonmán Culleredo para que nos comenten, para que nos avancen eses partidos desta fin de semana. Miguel Barbeira, Miki, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes, Óscar. Moi Bueno, ben, que tal todo? imagino que xa, sobre todo os máis pequenos, se desexando, non? E que volva a competición despois desa semana de descanso. Sí, a semana pasada fomos máis descanso para todos, menos para o Primeira Nacional, como decías antes. E ademais, este fin de semana comezan os máis pequenos a xogar, comezan a xogar mini balonmán, tanto as categorías L20 como as categorías Benjamín. A verdade é que é algo que todos estaban esperando, que levan xa un mes, 2 meses adestrando, algúns se entera ainda esa competición, non lles daba chegar o momento. Por lo tanto, unha fin de semana que se presenta intensa tanto na xornada de mañá sábado como tamén o domingo, ademais con varios desplazamentos, non? Sí, este fin de semana coincide que o sábado por mañán si temos a xornada de mini balonmán, onde comezan todos a xogar en Tarrío. Ademais temos o partido juvenil masculino, que xoga este fin de semana fronte ao Lucense. Un equipo que ademais agora mesmo vamos segundos, empatados cos veciños do Ar a puntos, que se decidirá un pouquinho ese primeiro posto a priori dentro de 3 xornadas para cerrar esta primeira fase de clasificación. E o resto de equipos, como ben dicía, xogan todos fora. Temos dende o senior masculino Primeira Nacional, o resto de equipos de base, Liga Prata, Liga Ouro, todos fora da casa. Bueno, a verdade é que hai que estar satisfeitos con esos resultados que de momento se están a colleitar nas primeiras xornadas de Liga, pois prácticamente semana tras semana temos, podemos decir, pleno de victorias para os nosos. Sí, prácticamente, a verdad, tanto en Ligas Ouro como en Ligas Prata, sobre todo en Ligas Ouro, estamos a ter moi bons resultados nestas primeiras jornadas. Hai moitas das categorías nas que estamos agora mesmo primeiros empatados a puntos con algún dos equipos. Claro, damos poucas jornadas, non houve tempo ainda a que se creen esas diferenzas, non? Que se verán dentro de seguramente 2-3 meses, pero sí que están vindo resultados moi bons, que é verdade que non é que nos pillen por sorpresa, porque sí que esperábamos poder facer unha boa tempada, pero que sempre son unha alegría. Bueno, o que comezou a Liga bastante ben, tendo en conta sobre todo a calidade dos equipos participantes en esa primeira división nacional, o equipo senior masculino, aínda que, lóxicamente, cando se enfronta ante equipos fortes, pois sufre algunhas derrotas. De feito, chegaba a pasada fin de semana despois de 2 consecutivas, pero afortunadamente parece, non, que pode consolidar esa posición na zona media da táboa. Exactamente. A verdade é que seguramente esa, agora mesmo por resultados, a mellor tempada a estas alturas de que chegamos á Primeira Nacional, unha tempada na que, máis alá dos resultados, está vendo un bo xogo. Ao final levamos 8 partidos onde se pode decir que igual en 1 ou 2 pois podemos ter pois os nosos erros, as nosas cousas, pero estamos a competir ben. En 8 jornadas estamos nunha posición relativamente cómoda, pois conseguindo resultados que ao final si esperábamos poder conseguir, pero que hai que xogarlo, que non é tan fácil como parece. Está claro, a verdade é que, bueno, xa, lóxicamente, hai partidos que se presentan complicados, non? Para puntuar, por exemplo, o que falábamos este días atrás, tamén co técnico do conxunto cullerbense con Fernando ante o Teucro era complicado, pero quizáis chegou máis por sorpresa a derrota no derbi, non? Ante o Calvo Xiria de Carballo. Sí, é un poquinho que falábamos, partidos que ao final pois si contábamos de poder gañar, sobre todo estes partidos contra rivais directos como o Xiria na nosa casa, e que ao final pois te despistas, tes un mal momento no partido e se che escapa, como nos pasou na segunda parte fronte ao Xiria. Este fin de semana temos outro partido igual que este, moi igualado, contra o Reconquista de Vigo, partido fora da casa, un rival que está a nada, a 2 puntos por baixo nosa, bueno, esperamos poder gañar, pero de seguro que vamos a ter que sufrir moito. Imagino que o equipo chega ilusionado a ese partido, sobre todo despois da victoria ante o Luceros en Tarrío. Sí, ademais unha victoria que contábamos conseguir, pero é verdade que ao final xa non é só pola victoria, senón polas sensacións. Houve sensacións de verdade de ser superior, de en fases de xogo estar un puntiño por encima igual do que esperábamos a estas alturas da temporada. Entonces, bueno, sí que chegamos con un pouquiño unha motivación e unha dinámica moi positivas para conseguir nas jornadas que se veñen contra rivais directos ou partidos susceptibles de poder, bueno, acadar esa victoria e sumar uns puntos que nos permitan manternos aquí, que nos ilusionan moito.
Pois esperemos que así sexa, esperemos que o equipo poda sumar os puntos en xogo nesta fin de semana. Eso sí, terá que desplazarse ata Vigo, tamén será complicado ali xogar, non, contra o equipo, sobre todo con ese apoio da afición rival, e que vai a estar, imagino que a 100% dando ese apoio, non, ao Reconquista. Sí, desde logo non é o mesmo ter que xoalo na casa que ter que ir a xogalo afora, pero, bueno, vamos preparados. Eu creo que vamos bastante ben preparados, que vai o equipo moi motivado e moi concienciado co que nos vamos a topar, e preparados desde logo para levarnos esos 2 puntos. Esperemos que así sexa. Pois Miguel Barbeira Miki, adestrador desas categorías base do Clube Cullardense, como sempre, moitísimas gracias por atendernos. A ti, Óscar, por contar con nós. Un saúdo, ata logo.